Coa asinatura dun protocolo de intencións, Deputación de Pontevedra e Xunta de Galicia fixeron público o seu obxectivo de transferir o Pazo de Lourizán e a Escola de Canteiría. Actualmente son de titularidade provincial e pasarían a depender da Administración Autonómica. Amosar o agradecemento do traballo feito, as esperanzas de rematar este proceso canto antes e desexar que tanto a finca de Lourizán como a Escola de Cantería acaden nos próximos anos un esplendor do que todos nos sintamos orgullosos. O vicepresidente da Deputación, César Mosquera, e o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, foron os impulsores destas conversas. Agora, tras a asinatura do protocolo, ambas administracións estudarán os instrumentos xurídicos para facer a cesión. Unha vez que firmemos este protocolo de intencións, poremos en marcha toda a maquinaria administrativa con todo o que a lei obriga a que cumpramos. Eu creo que nun prazo, non me pregunten por prazos, porque sempre nos preguntan por prazos, pero eu creo que vai a ser algo breve no tempo, porque temos un compromiso total a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra para que estas transferencias poidan ser o antes posible. No referente á finca de Lourizán, dende a Xunta destacan o seu alto valor histórico e natural. Hoxe adiantaron que dende a Consellería do Medio Rural xa se estudan os posibles usos. Xa non só é o pazo dun político de referencia, Eugenio Montero Ríos, senón que tamén é unha finca de 52 hectáreas que ten un xardín botánico de moitísima trascendencia. É unha finca que lle temos que dar os usos axeitados ás súas características, e neso se está traballando. En canto á Escola de Canteiría, o obxectivo do traspaso é impulsar a formación profesional. Non en van, unha reclamación histórica do centro é converter os estudos que imparten en ensino regrado. Non estaba recoñecida e o que vamos a intentar, lóxicamente, ao pertencer á Consellería, en eso se ten avanzado, metelo, lóxicamente, dentro da oferta que teña a Consellería de Educación en distintas ramas, fundamentalmente de formación profesional, de cantería, de traballo de obra civil, etc. O que queremos é potenciala, non? Tanto Silva como Calvo non quixeron pronunciarse sobre se este paso pode abrir a porta a novas transferencias no futuro, como podería ser o caso do Príncipe Felipe ou da Estación Fitopatolóxica do Areeiro.